Hoxe presentamos o cartel do Santiaguiño, das festas municipais do Santiaguiño para o ano 2024. Para nós é unha honra facelo, posto que entendemos que este ano traemos un cartel cheo de programación para todos os gustos, para todas as idades, e tanto para a nosa veciñanza como para calquera visitante da ría ou de fora que se queira chegar a disfrutar connosco nestas festas tan tradicionais do Santiaguiño. Comezaremos o mércores 24 de xullo con pasarrúas e dianas a cargo dos Gaitas Blues e pola noite comezaremos a programación de concertos co concerto tributo aos clásicos do rock da man de Andrés Balado, que foi, para que non saiba, finalista do concurso La Voz, e que, dende logo, é un concertazo que animamos a que ninguén se perda, porque vai facer un repaso, como dicíamos, polos clásicos do rock dos anos 80, 90 ata a actualidade, e que vai ser unha noite movida para bailar, para disfrutar con este concertazo na Horta do Muiño. E unha vez remate este concerto, comezará os dous pases da orquestra La Oca Band, que terá lugar na Praza do Bosque. De seguida, no xoves 25 de xullo, día propio do Santiaguiño, teremos os pasarrúas e dianas a cargo da banda municipal do Concello de Outes, tamén a misa cantada pola coral Francisco Añón Paz e a celebración do Día Nacional de Galiza e o concerto da banda municipal do Concello de Outes na Horta do Muiño. E a noite, tamén unha vez rematado este concerto e celebración coa banda, teremos a orquestra Grupo Origen na Praza do Bosque, unha orquestra ademais que ten pouco tempo de existencia, pero que sí que está movéndose moito, ademais, sobre todo entre a xuventude, unha orquestra que está sonando moito últimamente. O venres 26 de xullo anunciamos ademais unha novidade que de seguido a miña compañeira desgranará un pouco máis, que é o Día do San Cosmeiro. Queremos institucionalizar así nas nosas festas municipais un día reservado para reivindicar e celebrar o noso sombreiro San Cosmeiro, un sombreiro con orixe e con tradición no noso concello, e querémolo facer convidando a toda a veciñanza e a todo aquel que teña un San Cosmeiro a traelo posto para os concertos da noite do 26. Pola mañán, a Misa da Milagrosa, cantada polo coral Francisco Añón Paz, o venres 26 de xullo, e pola noite comezaremos cun pasarrúas e actuación da Escola de Música e Baile Tradicional do noso concello, a municipal, e cos concertos de Xurxo Fernández, que nos trae Levaino a Horta do Muiño. Este é un espectáculo increíble, que dende logo en directo é unha gozada. Eu convido a todo o mundo a que non se perda. E tamén, de seguido, será o concerto de Deni Jures no mesmo escenario. Unha noite reservada para a música en directo, para a música do país e para celebrarmos tamén ese San Cosmeiro tan noso aquí no noso concello. O sábado 27 de xullo pasamos co concerto en exclusiva casi de Marián Romero, unha artista que está comezando agora e que temos a sorte de ser do noso concello de Outes, que será na Horta do Muiño, e de seguido o pase da orquestra Trébol na Praza do Bosque. Esta tamén vai ser unha noite moi especial, como dicía, porque é un concerto case en exclusiva que estivo preparando ao longo destes meses, xa que está comenzando a súa carreira, e é unha artista compositora que estivo preparando pois un álbum que eu, dende logo, penso que vai gustar moito a xente. É un estilo para desfrutar en calma, pero que despois temos tempo para todo, posto que podemos tamén bailar aínda máis na orquestra Trébol, como dicía, ao remate na Praza do Bosque. E xa para rematar, como non podía ser de outro xeito, o domingo 28 de xullo teremos o pasarrúas e a actuación musical da man dos gaiteiros de Simiela, e a misa de San Cristóbal ás 11 da mañán cantada pola coral Serpal, e a súa conseguinte caravana de vehículos que terá lugar ao remate desta misa coa sardiñada típica na Horta do Muiño, a que convidamos todo o mundo a chegarse. Para explicar un poquinho o porqué e que vamos a facer o Día do San Cosmeiro, doulle a palabra a concelleira de Patrimonio, Soledad Agra. Dixo moi ben xa Anxo, teniente alcalde, ao respecto do que imos a facer o día 26. Nós queremos institucionalizar esta data e que dentro das festas do Santiaguiño teñamos un día para reivindicar o San Cosmeiro como un elemento propio do noso
patrimonio. Sabemos que hai concellos limítrofes que están utilizando tamén o San Cosmeiro e un pouco promocionando, pero non podemos esquecer que o San Cosmeiro seu orixe é de Outes, da parroquia de Santo Ourente, e polo tanto que teñamos un día ao ano para poder utilizalo, para poder lucilo, para poder sair á rúa con el e disfrutar da presencia de xente cos seus San Cosmeiros, que todos seguramente teñen cada un na casa e ese día podemos lucilo a rapazada, as mulleres, hai San Cosmeiros de homes que agora tamén están facendo no noso concello, así que animamos a todo o mundo a que veña co seu San Cosmeiro posto ás actuacións da Horta do Muiño de pola tarde e noite. Esperamos que cada ano veña máis xente, faremos outras actividades nas vindeiras edicións desta nosa festa do Santiaguiño, pero vamos a empezar por lucir os San Cosmeiros de Outes.